clarito. Que ni siquiera saben falar. Xa non digo galego, tampouco en español. Como dicía eu a Rajoy, cando foi vicepresidente da Xunta, naquel efímero goberno de albor final, que non falaba galego e non sabía articular ben os sons. Vostede non fala galego, xa entendín por qué, porque vostede non pode falar ben ningún idioma, porque vostede non ten lingua, ten un bistec na boca. Agora ben, vou rematando. A veces que me prolonguei moito máis do que era a miña intención. Pero todo isto que acontece, acontece nun escenario dunha crise sistémica. Como dixe, unha crise sistémica que sinala a transición entre dous ciclos históricos, un que remata e outro que comeza. Pero non é só unha crise económica, en rigor no plano económico non estamos nunha crise, estamos nunha grande depresión, como o mundo nos anos 30. Só coa diferencia de que daquela o poder financiero facía crack, esborrallábanse bancos, incluso facíanos o favor algúns mandantes de finanzas de suicidárense. En esta por primeira vez, como crise que sinala un tránsito no proceso de concentración e centralización do capital, esta vez somos nós os cidadáns os que nos chuchan os cartos a través dos orzamentos públicos para salvar eses bancos que mellor foría que desaparecesen. As caixas galegas, os desafiuzados, os das preferentes, os cartos que deron eses 9.000 millóns, se os deran para resolverlles as hipotecas aos desafiuzados, para resolverlles as preferentes, estaban ben empregados e importaba un nabo que a caixa de Galloso, de Méndez, de Fosa, o caralho. Porque xa saldría outro da xente que ten capacidade de acordar. A banca, que o único negocio que en estado puro faixe cos cartos de outro. Ese é o que consiste agora. Por lo tanto, nesta crise que estamos, xa non é crise, é grande depresión, onde os economistas do establishment que asesoran a todos os gobernos da Unión Europea e os do Liliput galego tamén, eses homes de negro que decía Núñez no Parlamento, que estamos facendo para que non teñamos homes de negro aquí. Concho, sodes vos, estades aí en San Caetano, que máis negros que eso. De traxe, claro, non de cor de pelo. Bueno, pois eso, mesmamente, esa gran depresión, é porque están facendo todo o contrario. Os economistas que se solan xa foron definidos por James Galbraith e outros como zombies que non se resignan a asumir que están mortos. Naturalmente, os zombies son peligrosos. A darlle a volta a todo eso significa que temos que ter en conta que a crise sistémica non atinxe só a economía. Acontece nos tres niveis de toda a frustración social. Na estrutura propiamente dita, que é a base económica, no aparato político, xurídico político, nas normas, as leis que están facendo, por eso son as leis, para salvar a eses e para destruir os dereitos dos traballadores e cidadáns do común, as institucións políticas e finalmente o nivel ideolóxico e da cultura e dos valores. Hai unha crise de valores. Nos estamos defendendo valores que xa non son os valores da revolución do 48 do século XVIII, nin a da revolución rusa do XVII, nin a da revolución chinesa. Temos que estar defendendo os valores da revolución de 1789. Manda truco! Porque eles queren nos levar máis atrás. Neses tres ámbitos, Galiza, o Estado Español e a Unión Europea, o combate ten que ser pola carreira democrática. Combinadamente neses tres espacios. Temos que traballar combinadamente no nivel da nación galega das institucións perversas hoxe, no nivel do Estado Español para acabar co réxime borbónico, e no nivel da Unión Europea para contribuirmos a que a esquerda rupturista e os movimentos realmente democráticos acaben dando a volta polo zorro ao edificio kafkiano, castelo kafkiano da Unión Europea, a ese enxetro de modelo
en que os cidadáns somos cousas ao servicio dos intereses financeiros no canto de estar a economía ao servicio da sociedade e dos cidadáns. Eso que estamos a levar a práctica en a nova e imos continuar por aí. Frontes amplas. E compre empezar a traballar xa na interlocución entre forzas e movimentos sociais e forzas políticas rupturistas en Galiza e a nivel de Estado para levar adiante, para quentar e poñer en marcha os motores da creba democrática, porque senón pegarán nos golpes de man como a abdicación collido por os suciños como os cochos na matanza de Juan Carlos e a entronización perversa e ilegítima do Felipe VI, que manda truco como mensaxe ao povo catalán do novo rei sexa Felipe VI, o seguinte a Felipe V, malaya Felipe V, verdad? O decreto de Nova Planta e a derrota do povo catalán en 1714. Pero agora temos un horizonte moito máis próximo. Referiu o señor Martiño, xa explicou, e eu só vou retomalo para que quede patente a importancia que ten para nós as eleccións municipais. E as eleccións municipais temos que enfocalas precisamente como intentamos dende a nova que se enfocasen as europeas e non se conseguiu. Con as eleccións que marquen un punto nun proceso de acumulación e de xestación que compre comenzar xa de elaborar alternativas que supoñan un triunfo de candidaturas análogo ao triunfo de 1931, 14 de abril, que sendo eleccións municipais provocaron a caída dos Borbóns, a fuxida de Alfonso XIII e o advenimento da Segunda República. Esta vez, por iso, en el marco de radio, as eleccións municipais teñen que ser un salto adiante en carácter democrático. Teñen que ser enfocadas con unha alternativa republicana e soberanista e a nivel de Estado dos 4 ou 5 suxetos soberanos, que son as 4 ou 5 nacións do Estado, porque hai nacións emerxentes que nós non somos quen para decir se o son ou non, e as mesmas teñen que decidir, e que sexa, por suposto, na clave rupturista: república, democracia radical e reconquista do poder municipal e da autonomía municipal, que hoxe está completamente eliminada, lapidada, arrasada, pasaron de rebarbadora. Hoxe os concellos son simplemente oficinas de tramitación de cousas para que se enriquezan as empresas privadas, dende a auga, dende a contratación de personal e todo. Pero, por tanto, esa é a primeira batalla por ser precedente o que ten que lograrse con a crema de los grandes. A xente ten que saber que nesta selección municipal non se xoga o goberno de Angrois. Bueno, Angrois, non ten goberno. Vaya o tibese, vaya máis que xa. O goberno é chantada. O goberno de Teo, o goberno de Mesía, o goberno da Coruña, o de Vigo. Non, que o que se xoga os cidadáns é exercer de cidadáns e dar un paso adiante na acumulación de forzas e na estrategia combinada cívico-social e política para a creba democrática, empezando por abaixo, de abaixo arriba, por lo tanto, dos cidadáns, as institucións, e, por tanto, de abaixo arriba, dos concellos, para logo darlle o golpe mortal ao réxime no centro, no corazón do aparello infernal de Estado borbónico da Segunda Restauración. E en Compostela temos que comenzar. A Asamblea da Nova de Compostela elaborou unha posición que é asumida por esta dirección, concordante co documento que a coordinadora da Nova hai semana e media aprobou respecto aos municipais e que xa expuxo, sin mencionar o Secadra como fonte, Martiño Noriega. Estamos a prol de que haxa candidaturas de base cidadán, candidaturas cívicas de base popular, e nos inserirnos e contribuir en Santiago de Compostela é unha peza clave, porque todo esterco que está acumulado no Pazo de Raxoi, todo esterco e o xurre que polas bocas
Primero de Ponderroa, después de Currás, ahora de Hernández, que fue procesado por corrupción cuando era de la Diputación de Pontevedra. Fue absolto de aquella manera porque el fiscal sí que afirmó que había base para condenarlo. Que acabe ese churre y que por lo tanto sexa a ciudadanía galega a que recupera o espacio público. O espacio público está siendo roubado por esto que se asemeja cada vez más a un capitalismo feudal. Una sociedad con base económica capitalista y unas instituciones cada vez más feudales donde los tres poderes de Montesquieu están concentrados y además a título unipersonal. E tenemos que comenzar por Compostela. E tenemos que apoyar, e quiero saludar fraternalmente a Marea Atlántica, sí, caminante, y los demás sitios de Aya, también, a ver si aprenden esta lección las fuerzas políticas que quieren practicar o el civismo o cultivar su arena que nos da para hoy. Por lo tanto, adiante con ahora la crema democrática a por los consejos de unidades populares. Siempre adiante de la lista que o callado de amor que está arriba de todos los dos, como en Irlanda, hermanos y andemos. ¡Viva América! ¡Viva!